Benvidos e benvidas á Casa das Musas, que soy o que é un museo. Fixadevos ben, estamos aquí na Praza de Praterías número 2, no Museo das Peregrinacións e de Santiago. Vede que predio teñen estas musas aquí no centro da zona bella de Compostela. Pero imos ver, para que nos poidamos gozar de todas estas artes das diferentes musas, que é o que hai que facer? Como chegan aquí todos os elementos que nos fan tan felices? Pois veredes, as vías para entrar son moi distintas. Por unha banda, dentro do museo temos unha exposición fixa, que pois é unha exposición peculiar en cada museo. Imos dicir que non se chama o Museo das Peregrinacións porque as pezas que se expoñen evidentemente van ter que ver con esta temática, pero tamén é o Museo de Compostela e o Museo de Santiago. Por tanto, é Santiago como punto final de peregrinación, daquela tamén vai falar da evolución da cidade arredor deste fenómeno que é a peregrinación. Vale, estou me liando un pouco. Imos ver como chegan as pezas aquí. Pois mirade, as pezas chegan por diferentes entradas. Non é que haxa 20 portas, nin moito menos, chegan por diferentes entradas. Cales? Pois como en todas as cousas. Cando quero algo, teño que sair ao mercado e mercar. Aquí tamén. Hai pezas artísticas que saen nun mercado peculiar e que pódense mercar. Mais tamén o centro como museo é o centro receptor das pezas arqueolóxicas de Santiago e a contorna. Por tanto, tamén hai pezas arqueolóxicas que chegan desta maneira. Ás veces, dentro do museo, temos exposicións temporais. Algúnas destas pezas que formaron parte de exposicións temporais son agora parte da colección. E tamén hai outras formas peculiares de achegarse aos museos para ser gozados por todos os visitantes. Cales son estas formas peculiares? Pois entre os museos hai préstamos. Ben por motivos de alguna celebración, porque hai unha exposición específica, porque a temática cadra, polo que for, ás veces están un tempo e outras veces pois de xeito máis ou menos indefinido. E tamén, cando eu teño unha peza de moito valor e non sei que facer con ela, pois en ocasións hai individuos, xente particular, que pode doar ben unha colección completa ou ben algunha figura, algún elemento que considere que ten un valor para poder estar dentro do museo. Fixádevos, cando vimos de visitantes, pensamos sempre que imos ver unhas pezas aí estáticas e que están de alguma maneira como adornando, con moitísimas comillas, isto adornando. Pero de verdade, en canto te paras un pouquiño, isto é un mundo. Pódese falar de diferentes artes, de diferentes disciplinas, encontras pezas de tempos moi distantes que completan todo o discurso que ti igual non tiñas exactamente na túa cabeza. De verdade, eu convido vos a vir, porque isto é un mundo. Veña, vive!